Vamos a intentar poñer en marcha pois este primeiro trail que é dos dous concellos. Aquí no Pines se fixo algún solo, pero bueno, en conxunto dos concellos é o primeiro trail este. Esperemos que teña a acollida que todos desexamos e que haxa un maior número de participantes. E creo que é unha prova que, bueno, pois, que a verdade é que o recorrido, case podemos dicir que é inmellorable, ven por zonas de todo tipo de natureza, pois, tanto na zona de Touro como na zona do Pino. É un deporte que, bueno, o deporte de moda, de hora de xente que ten que estar moi ben preparada para facelo, bueno, pues, lógicamente temos as condicións en Touro, pois, po que faga falta, aí nos brindaremos. Eu fago un chamamento a todos os deportistas da comarca, porque moitas veces parece que nos gusta máis sair fora e cando nos fan os eventos aquí na casa, pois somos certamente reticentes a participar neles. Penso que por moito que as institucións, os concellos, os técnicos deportivos, as federacións que queramos impulsar o deporte, se non temos a participación da cidadanía, pouco podemos facer. Agardo que a xente se anime a participar, tanto xente federada, preparada, como xente que quera disfrutar un día de un domingo diferente, digamos. Non todo o mundo que vai a participar nestas probas pois ten que ir a competir, tamén son probas para disfrutar.